que se puxo fai pouquiño aquí para recibir aos peregrinos, e aquí se agocha a terceira, que nos levará onde está ese 10º, 61.655. Mirad como buscan, Que se fala aquí? Digo que parecen as alas desde lexos. Lexos, e agora é a mochila. Tará o sobre na mochila? Pois, aí pode... Ostras, Difícil de... É difícil, A ver, vamos a rodear ben por aquí. Quente. Que te queimas, Soy un pouco máis... Como non vai salir? A ver, que tan ben a escondimos. Ai, estamos vos, ahora se non sai. Agora non sai. Non sei. Víchela aí? Eu algo vi por aí. Asomada. Non se dá collido? A ver, espera. Ai, Alba, que Espera, agora temos fixestes? un problema. Onde meteste lo décimo? A ver. Agora non sai. Era nesta perna, non? Ai, ven co bolígrafo, veñen preparadas. Todo controlado. A ver. Un plan sen fisuras. Vai aí, Mari Carmen, que lle está dando para sacar esa terceira pista que se resiste. Está dándolle con todo, Vai ou non? Vente por aquí, que ti fuche que na topaches. Está aí, non? ¡Vamos! ¡Sí, señor! Bueno. Ay. Ai. Esta vez puxámoslle un pouquiño difícil. Estaba suando Vale, xa. moi ben. Alba, coitada. Non sei como a biches, Porque viña dali erin algo blanco allí. E atoparon, vale, veña. Non Bollo. vamos a dilatalo máis, que bastante Veña, difícil veña. foi. A ver, atentas. Veña, xuntadevos aquí comigo para escoitar esta terceira pista. A ver. Vale. Ai, mi madre. Bancos longos e barras de madeira para deixar ali a carteira. Parece faciliña. Na pulpería. Ui, veuselle a cabeza xa, Na pulpería. Ezequiel. Será? Bancos... Como era? Bancos longos e barras de madeira para deixar ali a carteira. Claro. Queredes ir a unha polvería? Sí. Sí. Vedelo ben, estará ali. Sí, pois... Claro, é que é típico aquí ou que? Claro. Sí? Vale, vexos bastante convencidas. Voulle deixar que poñedevos de acordo, porque aquí polverías haberá moitas. Poñedevos de... Ai, pero están xa... Ezequiel. Sí? Vale. Pois imos ir a unha polvería. A ver se está ali o 10º ou non, sí? Perfecto. Por onde imos? Arrancamos? Sí, vos primeiro, Veña. eu sigo vos. E xa colleríamos esa terceira pista. Melindres, Anxo dos Peregrinos, e a ver agora se é ou non é... A ver se é a polvería. Bueno, aquí deixáronse moitas cousas, a ver que pasa. A ver que pasa, a ver se Vamos, repartimos mira como ilusión van, e que repartimos sorte. Esperádeme. E non nin agardan por ela. Corre, Alba, como que te deixan fora. Trae polvo, Alba, trae Trae polvo. polvo tamén, sí, señor. Xa ten encargada a bota. Un araquiño conectamos de novo con ela en Melide. A ver se damos con ese 10º do que canda aí. Pero xe queremos tamén coñecer a historia de Nuria e de Marta, dúas amigas dentro do instituto, que veñen falarnos do cosplay. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras, así veñen caracterizadas de Jack e de Sally, protagonistas de Pesadelo antes do Nadal. Un aplauso fortísimo para estas artistas. Que espectacular, como se pode ver na casa, e aquí en persoa aínda se ve máis o nivel de detalle. Empezamos polo principio, dixen caracterizadas, porque é certo que iso de disfrazadas non vos soe gustar moito. Imos a explicar un pouco a diferencia entre o cosplay e un disfraz común. Bueno, nós non somos tampouco... Non moi puristas. A mí moi puristas da palabra, Pero isto ás veces ofende, Sí, verdade? a mí pásame moito que Miras cando sensibilidades, Sí, claro. cando Que eu imos non tiña algún nin idea sitio- de que era o cosplay. De feito, pensei que era un grupo musical. Dixen, non é iso, case. Esos conciertos peligrosos. Esos non? conciertos perigosos, exactamente. Disfrazarse, caracterizarse e interpretar, digamos, Exacto. esa caracterización, non? Tomas parte pois da personalidade, fijaste moito pois nos gestos do personaxe que queres levar e intentas leválo á realidade pois o máximo posible. É gusta vos, interesante que claro. sexades vos mesmas, ou é importante isto ou non ten nada que ver? Que sexades vos mesmas que participedes na elaboración dese... Porque na maior parte das veces que nos visitan pues cosplay e demais, cosplayers, son eles mesmos os que elaboran os disfraces, os vestidos, que se maquillan, teñen un nivelazo. Hai de todo, hai moita xente que os merca, os encarga, que tamén Vale. está moi ben, pero penso que para nós en concreto sí que é unha parte moi importante. O proceso sí é moi importante Todo para nós. a O sea, vos preparades todo, dende a decisión e dende que o decidides ata que o executades, ao final son como a máis ou menos 3 meses, ou sea, é un proceso moi longo, de moito traballo. Dependendo moito do tipo de cosplay, do evento ao que vayas, porque tamén pensas un pouco no evento no que o queres levar,
sí que podes alargar 3 meses e hai xente que fai cousas moito máis impresionantes e que lle leva moitísimo máis tempo. E a quen se lle dá ben que cousas? A maquillaxe mellora unha, a patronaxe mellora outra? Bueno, estamos intentando chegar un 50% de cada cousa, pero sí que é verdad que eu levo máis o peso da confección e un pouco tema de maquillaxe e ela pois se lle dá moitísimo mellor todo o que son as artes plásticas. Y estamos falando dun nivel de elaboración altísimo, de meses de traballo, e estou botando contas e penso, pero de onde sacarán o tempo? Porque, é feito, o sea, non é a vosa profesión, vos adicadevos a cousas ben distintas, contádenos. Pois eu son auxiliar nunha clínica dental. Mira ti, nada que ver. Eu traballo en calidade da industria alimentaria. Bueno, isto é un hobby, unha paixón, que tamén ten esa parte bonita, non? Que realmente, como é algo que facedes por paixón e porque vos gusta, pois é unha presión distinta, pero de onde sacadelo tempo para levar a cabo todo isto? Ás veces non se durme. Do sono. Quitades horas de sono. É fácil ser cosplayer en Galicia? Penso que cada ano esténdese máis. Cando nos comezamos realmente non había moitos eventos, si querías pois meterte un pouco no mundillo, pois tiñas como referente Madrid ou Barcelona, pero sí que dun tempo a esta parte hai máis no eventos. 2009 ou así empezaron ca Expotacu na Coruña e cada ano salen máis eventos e hai ves moitísima máis xente metida. Moita xente, moito fotógrafo tamén que está implicado, metido nesto, especializado con sesións. Mira, Alicia, no País das Maravillas, Disney é unha fonte de inspiración grande para vos, porque vin antes tamén a Maléfica, varios personaxes. De onde sacades as ideas? Disney é un referente, o sea, eu que é moi satisfactorio de elevar despois, moitísimo. É moi recoñecible por moita xente. Sobre todo por nenos. Claro, os pequenos alucinarán. É unha maravilla. Nos desfilamos moito, gustanos moito o entroido da nosa zona, o entroido da Pobra, e sempre que participamos intentamos facelo con un traxe de Disney, porque os nenos encántalles e nos pasámoslo moi ben con eles. E que vos din na casa? Que vos din uns amigos desta afección? Bueno, cando empezamos, na miña casa era como eran las chinadas ou os Pikachus, o sea, non había... Era como que era algo que estaba aí, que sí que vían que me gustaba, pero que tampouco lle daban moita importancia porque eu estaba estudiando, pois eso, cousas que non tiñan nada que ver con confección e tal, pero sí que despois, cando me metín, por exemplo, a clases de patronaxe, cando empecín a facer as cousas máis en serio, cando vían que me estresaba moito porque quería rematar isto, porque non me quedaba tan perfecto ou tal, sí que xa empezaron a velo máis como serio. A verdade é que estabas antes comentando que erades unhas amantes do entroido e demais, e estaba eu pensando, realmente, para toda esa xente que agarda pois esas dúas datas ao ano nas que te podes disfrazar, que pode ser o Samaín e o entroido, isto do cosplay abre un abano de posibilidades maravilloso, non? Con todos estes eventos e demais. Antes tiñas uns meses e despois empezabas a prepararte po seguinte, pero ahora xa estamos... Sí, un pim pam pum, claro. Se estades no seguinte, que estades preparando? Entroido. Que nos podedes adiantar? Claro, isto será sorpresa. É Disney. É Disney. É todo o que podemos decir. Princesa Disney... Vilana Disney, hai de todo un pouco. Disney. Abusan moito de vos, os amigos, cando chega tempo de disfrazarse, de caracterizarse? Ai, faime isto, ai, dame isto. Non poden. Non, saben que hai épocas nas que non poden falar, non poden decir queda a tomar cun café, porque non podo, non teño tempo. A ver, eu estou moi ilusionado desta homenaxe que me fixestes con esas mans. Que bonito, grazas, de verdade, non esperaba. E eu, a miña cabeza ve por outro lado, vexo ese maquillaxe perfecto, espectacular, pero cantos días che dura antes de poder quitar eso? Porque imagino que para cama así non podes ir. Non, é máis fácil do que parece. Ti meteste na ducha con 3, 4, 5, 6 ou 7 produtos diferentes e vas quitar. Vale, aclarado. Bueno, pero estaba vendo así de preto, por exemplo, a perruca. Notase que de boa calidade. Quero dicir que levas tamén os lentes de contacto para simular eses ollos brancos. Investides tamén o sea, hai moito traballo detrás, pero hai unha parte de investimento económico importante, non? Non é unha afición barata. Vale. Empezas a sumar e nós hai moito que xa non sumamos porque... Xa resta máis de sumar. É unha cosa que pregunta
Custa moito, en plan, a canto costa? Non o sabemos, non queremos saber. Porque non hai opción de gañar cartos con isto, ou sí, con o mundo do cosplay? Sí, Sí, hai hai xente un que abanico laboral no mundo do cosplay, nós non, porque nós temos os nosos traballos e Que tampouco queredes perder a maxia, non? Que sentides cando facedes. Claro. Eu sempre digo que se traballas o que te gusta, ao final non estás facendo o que te gusta, porque o traballo... Ou non é traballo. Claro, non... Sí, pero bueno, ao final... Dimo a mí, miña amiga, dimo. Ai, sí, el ten unha queixa. Mira, pero e que facedes con todos eses atuendos que xa utilizastes? Porque non sei se tendes un fondo de armario espectacular, Moitas caixas. pero non vendedes o mellor e tal, non. non. Reutilizades ás Sí. veces? Ah, vale. Moitas teño, veces vamos, reutilizas e unha cousa que nos gusta moito facer é que isto estás en constante aprendizaxe. Entonces, hoxe levas un traxe e ao mellor pa o ano non pos, pero dentro de 2 ou 3 anos sabes facer unha cousa nova e dis, pois vou a mellorar este traxe. Perfeccionas o que Entonces, tiñas. repítelo e vos volves a sacar unha versión nova, pois que lle puxaches luces ou que fixastes unha estructura diferente ou... Sí. Unha curiosidade, algunha vez postes a unha cita caracterizadas? Creo que no. Ti probablemente. Vea, por onde estás tirando, por favor? Eu só quero saber, teño moita curiosidade. Bueno, pode ser. Sí, que o mellor tamén existen nos propios eventos, cosplay tamén se pode mocear, e o mellor, pois, ti vas de sali e quedas con Beetlejuice a tomar unha, Exacto, non? sí, Algo. pasa. Pasa. Por aquí non queren entrar en detalles, non Bueno, pero ves, algo había, eu sabía que algo había. E se queres axuda che quitar o maquillaje, fronte na espalda, bueno, ao final todo vai ao mesmo. Sai máis fácil. Bueno, Nuria, Marta, aquí somos moi de sorprender, xa que tivestes a ben visitarnos e compartir connosco a vosa paixón. Temos algo preparado para vos, agardamos que sexa unha sorpresa bonita, así que mirade a pantalla porque hai alguén que vos quere saudar. Moi boa tarde, quen anda aí? Desiré, moi boa tarde. Sorpresa, quen é Desiré? Pois é unha amiga que temos en común e aparte como a nosa fotógrafa oficial. Teño que decir que é a primeira persoa que veu un cosplay meu e dixo eu quero facer unha foto deso. Anda, pero ela tiña algo de relación? Ela- Si ti tes algo de relación co mundo cosplay? Bueno, le conozco el mundillo desde hace años, sí. Yo no hago cosplay. Yo no tengo la energía. Nin a paciencia, non? No, ni el talento. Bueno, pero formas parte do equipo de algún xeito porque estábamos agora admirando Sí, totalmente. pois todos eses traxes que foron lucindo en distintos eventos e ti esa a autora de moitas desas fotografías, non? As instantáneas que quedan aí facendo ese portfolio destas dúas rapazas. Hombre, y es un placer siempre porque el rato que pasamos... Que nos podes contar, a ver, que nos poidas sorprender deses encontros, deses eventos, do proceso de creación, non sei. Bueno, el proceso de creación yo creo que poca gente sabe las horas que se le echa, la creatividad